Para Laberinto Deportivo con Fernando Martínez Sena, Andrés Rivas. Ahora temos o presidente aquí do Lavadores. Dígame vostede que leva 4 anos de presidente, pero 24 casi que vinculado a este equipo, ¿no? Como afronta vostede antes de empezar este partido ante o líder, o Nigrán? Bueno, pois con moita ilusión, tratando de romper a imbatibilidade aos do Nigrán e poder conseguir o primer puesto, que sería unha ilusión moi grande chegar ás festas en primer lugar, sobre 150. E pódese levar a cabo un equipo presi con esos socios poucos e algúns que teñen menos? Si, hai que traballar moito, facer rifas, inventar cousas para terminar a temporada sin déficit, pero bueno, temos unha directiva moi traballadora e estamos en eso. Si, desde Biberóns hasta o equipo aficionado, hai un equipo femenino en Liga Gallega, sobre 14 equipos. Moitos, poucos, podíanse ter máis? É difícil o sitio onde está ubicado este campo de fútbol? Si tuéramos o campo para nós solos, podíamos ter bastante. Aquí compasinamos, no, este campo para dous, para Nieto e para Lavadores. Efectivamente. Entonces temos un tope, temos 2 días de entrenamiento máis medio campo o lunes, estamos nun tope que é moi difícil crecer xa. Sí, bueno, non é o objetivo desde principio, pero a ilusión aí está. Si podemos ascender, claro que vamos a ascender. Vamos a hacer todo o posible para ascender. Oye, vamos a deixar, porque logo vai entrar en directo na radio cando remate este partido. Pois así, para Minuto 91 Galicia, o presi, daqui do Lavadores.